Celia, atopámonos no despacho de Vicente Risco, na sede da Fundación en Allariz. Que atesourades aquí? Pois a verdade é que moitísimas cousas interesantes. Na sala onde estás ti, pois, por exemplo, moitos orixinais de nós, de debuxos do propio Castelao, e onde estou eu, pois a biblioteca de Vicente Risco, os seus propios lentes, así que tanto nestes espazos como no resto da casa hai moitos documentos interesantes, algúns son ilustracións, cadros, debuxos, caricaturas, outros son libros e manuscritos, pero todo é un legado moi interesante da nosa cultura. Cal é a función da Fundación? Promover a difusión da imaxe, da obra de Vicente e tamén de Antón, de seu fillo, non? Pois sí, por un lado conservar todo o seu legado e toda a súa documentación, como dicías, tanto de Vicente Risco como do seu fillo Antón, que é moi grande, porque os dous teñen unha biblioteca moi rica e foron tamén moi prolíficos, cada un pois en ámbitos distintos, non só no literario, e despois facer ese labor de difusión tanto do que eles fixeron e escribiron, como que tamén da nosa cultura, actividades relacionadas coa nosa cultura e coa nosa lingua, para que en definitiva cheguen a un público en xeral e a toda a sociedade que é a verdadeira destinataria. O noso é a conservación dun legado, pero o sentido que ten é que iso chegue á xente. Cal foi o papel que xogou Risco, Vicente, na xeración Nós? Pois foi moi importante porque foi un proxecto colectivo en que participou moita xente, tamén algunhas mulleres, pero, lóxicamente, dentro dese colectivo amplo, o papel de Vicente Risco foi destacado, primeiro porque estivo desde o inicio, foi un dos impulsores, e despois tamén como director literario da revista Nós, que nun principio, mentres estivo en Ourense, mesmo era no seu despacho onde estaba o enderezo da revista. Non en vano, ese papel predominante e importante xa lle foi recoñecido por contemporáneos como, por exemplo, Ricardo Carballo Calero, que xa desde moi cedo falaba de Vicente Risco como un pouco o atomizador de toda esa xente, o filósofo da xeración Nós, dicía, por exemplo, Carballo Calero. O mesmo que Otero Pedrallo, Vicente Risco tivo unha relación moi especial ca cidade de Ourense, a pesar de que a sede da Fundación está aquí en Allariz, non? Pois sí, a verdade é que o vínculo de Vicente Risco con Ourense é total, unha persoa que o seu mundo referencial é Ourense, non só a cidade, non só é o mundo urbano, tamén é o mundo rural, porque el era originario de Castro Caldelas, e a vinculación que ten con Allariz venlle dada a través da súa muller, de María del Carmen Fernández, que tamén colaborou con el en cuestións non só que teñen que ver co cuidado da familia e, lóxicamente, ser a nai dos seus fillos, sino tamén con cuestións de carácter intelectual, que aparecen mesmo en algunha entrevista destacados por parte da súa filla María Jesús, e que, como digo, o vencellan non só a cidade de Ourense, sino tamén aos núcleos rurais, como poden ser tanto as vilas de Castro Caldelas como de Allariz, onde agora sí é certo que está a sede da Fundación Vicente Risco desde a súa creación hai máis de 25 anos, en 1995, pero por esa circunstancia de afinidade da súa muller. Falas da súa muller, na xeración Nós, os homes pesaron moito máis que as mulleres ou quedaron en un segundo lugar elas? Pois sí, se aínda hoxe falamos de que as mulleres aínda non temos o papel protagonista ás veces e a visibilidade que merecemos non só por ser a metade da humanidade, sino porque estamos ao final en todas partes e polas cousas que facemos, máis aínda cando agora xa temos un acceso ao ensino e educación e, polo tanto, unha formación que nos sitúa a priori nun plano de igualdade, pois neses tempos, estamos falando de hai máis de 100 anos ou dun percorrido de 100 anos, pois a situación, lóxicamente, desde ese punto de vista, non era mellor que a de hoxe. De todas maneiras, hai que dicir que, por exemplo, Vicente Risco foi, desde o seu labor de magisterio, unha persoa que si se preocupou
por impulsar as mulleres que eran as súas alumnas, por impulsar o seu traballo intelectual. De feito, tanto na exposición Galicia de Nós a Nós, como nun traballo que publicou a profesora e investigadora Patricia Arias Chachero na revista Luces, titulado Nosoutros, en nos dous se trataba de dar visibilidade ao traballo que, aínda que cuantitativamente foi menor, pero desenvolveron mulleres en concreto na revista Nós. E creo que eran, agora de memoria, igual non lembro o número exacto, pero creo que sería da orde como de 8, e desas 8, moitas foran alumnas da Escola Normal de Maxisterio, as que Vicente Risco tería animado e conseguido que publicasen eses traballos na revista Nós. Así que, ainda que o contexto era complicado e peor para as mulleres, sí que é certo que houbo tamén algúns homes, como neste caso Vicente Risco, que intentaron darlles tamén esa cabida. Por exemplo, Vicente Risco ten un texto dedicado á Concepción Arenal pola celebración do centenario do seu nacemento, polo tanto, alrededor de 1920, en que tamén remata falando de que, oxalá, moi pronto, ese exemplo da muller do porvir, do que falaba a Concepción Arenal, digamos, sea o teor dos tempos, nun sentido de maior igualdade e protagonismo das mulleres, tamén unha certa consciencia de que as mulleres tamén necesitaban ese espazo e ese recoñecemento, aínda que sen dúbida era moitísimo menor e non o que merecían, nin antes nin agora. Vicente Risco, politólogo, etnólogo e, sobre todo, mestre. E mestre de mestres, non? Como ben decías hai un momentiño, formando. Sí, eu creo que Vicente Risco, aplicando as palabras que ele dedicou a Galicia, habería que decir que Vicente Risco tamén parecía pequeno, parecía miúdo, pero Vicente Risco era e é un mundo, porque ademais do que ti dis, teórico político, novelista, autor de teatro, autor de poesía, mestre de mestres, que sin dúbida iso é fundamental, e de mestres por esa pegada que deixou non só no seu alumnado, sino na xente coa que conviviu e coa que falou. Hai testemunhos, antes falábamos dos seus espazos vitais, en Ourense, en Castro Caldelas, en Allariz, hai testemunhos orais de xente das tertulias que, por exemplo, que refire como se rodeaba de xente nova e, sobre todo, como a escoitaba con atención. Por lo tanto, efectivamente, hai moitos Vicente Risco, porque tocou moitos paus e en moitos deles foi mestre tamén a súa vez. Un dos seus desexos falaba de galeguizar o ensino en Galicia. Iso todavía non se acadou a día de hoxe. Poderíase recuperar o seu plan? Pois eu creo que sí, e por desgraza para nós, porque despois de un século prácticamente, dependendo de onde poñamos o punto de inicio, poderíamos recuperar certos textos, datalos a día de hoxe, e serían acaídos. Non perderían vixencia. Sen dúbida é unha desgraza, porque tendo como temos a riqueza dunha lingua propia e, ademais, retroalimentándose a aprendizaxe de linguas na medida en que favorece o saber doutras, pois, sen dúbida, se vivirá agora, eu creo que, aínda que, lóxicamente, non sexa unha manifestación miña e non súa, a sorpresa sería maiúscula ver que non levamos avanzado prácticamente nada ou moi pouquiño, e aínda temos que reivindicar que no noso país podamos vivir e aprender en galego, algo que só pode ser motivo de orgullo, como era para a xeración Nós, que pretendían precisamente dialogar coas outras linguas e culturas do mundo en pé de igualdade, sin demérito de ningunha outra, pero, por suposto, tampouco non da nosa, porque non é algo competitivo, ao revés, é unha cuestión de colaborar. Quedámonos con esa mensaxe. Moitísimas grazas, Celia, por acollernos aquí, na casa de Vicente. Grazas a vos e a xente que nos ve, que vos ves, tamén benvida a esta casa de Allariz, que é a casa de todas.